Estamos comprobando que moitísimos galegos viñeron aquí a traballar e, sin embargo, xe, pois, a actualidade acredita que temos empresas galegas que están dando traballo. Máis de 2.000 personas traballan simplemente en Iberconsa, que é unha das compañías xunto con Profan ou con Fandicosta ou con Nova Pescanova. En definitiva, esta é a evolución da emigración galega, agora o que producimos é exportación de pescado hacia Galicia. E estamos neste momento pois nunha casa de Galicia, a Casa de Galicia en Porto Madrid, que é unha das casas pois modestas, pero con galegos e galegas que levan aquí moitísimo tempo. Quixéramos testemunhar o noso agradecemento por manter unha casa viva, unha das máis de 150 centros galegos que temos no mundo. En definitiva, intereses pesqueiros, estuvemos co intendente, co presidente da Autoridade Portuaria, co seu Consello de Administración, que van a facer unha visita próximamente a Vigo. Hai intereses pesqueiros, que hai grandes caladeiros de cefalópodos, de merluza negra e de pota. Vamos a seguir traballando, pois porque este pescado, este peixe que se pesca aquí, se traslada inmediatamente a Vigo e outros portos pesqueiros galegos, e dende aí, pois, o resto de Europa. Por lo tanto, Mar Industria, xunto coa colectividade, tamén, por suposto, xunto con sentimento galego e con estos emigrantes que viñeron aquí e que agora, pois, moitos deles foron capaces de traballar en empresas de aquí, empresas galegas que están traballando en este lugar fantástico deste gran país, Argentina, nestas bahías, nestos lugares de moitísimo peixe, moitísimo cefalópodo.